Outes honrou o San Cristovo cunha procesión chea de vehículos. A xornada continuou coa tradicional sardiñada, actividades que contaron cunha ampla asistencia de veciños e visitantes. O Concello de Outes vestiuse de festa esta fin de semana coa celebración do Santiaguiño. A festa arrancou o venres, pero o día grande foi o domingo. O día arrancou ás 11 da mañá coa misa de San Cristovo na que participou a coral Pedra Sarpal. O seu remate foi a quenda da caravana de vehículos ata o Freixo, procesión formada por decenas de coches, motos, tractores ou camións engalanados para a ocasión. Estamos super contentos porque estamos ante as festas patronais que se desenrolan no Concello de Outes. Empezaron o venres con diferentes intervencións de orquestas e outros grupos. Destacar tamén as fantásticas intervencións da banda municipal do noso Concello, que nestas datas nos fai disfrutar dos seus concertos, e máis da Escola de Música Ballet Tradicional, tamén do noso Concello, ambos señas de identidade do noso Concello e que ademais poden participar desta festa tan significativa que temos no noso Concello. E tamén estiveron na sardiñada de San Cristovo. Éxito total, desde logo, porque moitísima xente dou resposta á caravana de San Cristóbal, houve moitísimos vehículos e agora se está chegando a xente para aquí, para a zona da sardiñada, onde se podremos degustar esas sardiñas, que por certo están moi boas, depende todos os anos tamén de como este a sardiña, pero este ano que está moi ben e vamos poder disfrutar, como non, deste petisco de sardiña. O Santiaguiño viviuse na última fin de semana de xullo, datas nas que Outes ten xa un amplo número de visitantes. Ademais da caravana de San Cristovo, outro dos atractivos foi, sen dúbida, a sardiñada. Falando de peixe fresco, sardiña, peixe que saleu o vernes do mar, que foi salado onte, peixiño fresco, que moitas veces parece que non, pero podes disfrutar dele así nos concellos pretos da costa. Este é un caso deles, nunha festa popular podemos degustar a sardiña, está tendo unha demanda moi grande, este ano seguramente pasemos dos 600 kilos repartidos, que, xa o ano pasado tamén quedamos, terminouse todo, esgotouse, e este ano creo que vai pasar o mesmo, porque vese que aínda hai máis fluencia que o ano pasado. O rexedor local apuntou que o domingo sempre conta con especial afluencia de xente. Este ano, ademais, implementamos unha nova actividade que vai ser, temos a disposición unha pulpeira na que a xente podía reservar para poder xantar despois da sardiñada aquí, o típico plato que temos en Galicia, que é o pulpo, e estará amenizado xa con música ao longo de toda a tarde, hasta as 9 da tarde. Este é parte do que presumimos no noso Concello, a nosa parte rústica e rural que temos envolvendo o noso ambiente urbano, que temos estes paseos que discurren pola beira do río Tins máis de 1 kilómetro por ambas marxes. Claro, durante estas datas, co calor e con este tempo de verán, é o sitio perfecto para desenvolver calquer tipo de actividade. Isto a verdade que é un luxo do que temos que disfrutar e presumir, desde logo, todos os outenses. O Santiaguiño de Outes rematou co espectáculo da Orquestra Claxon, unha celebración que medrou en visitantes neste 2026.